O Consello Regulador da Agricultura Ecolóxica de Galicia, o CRAEGA, vén de poñer en marcha unha campaña para dar a coñecer a cativada a importancia deste tipo de producións, tanto para a saúde como para o coidado ambiental. O proxecto chámase Ecoralia, a lambona ecolóxica. A través da música de Paco Cerdeira, Pacolas, dun conto e dunha unidade didáctica, os nenos coñecen os alimentos eco, o CRAEGA e a importancia da certificación. Busco etiqueta eco, a da eco folla, vexo que está preto, a de verde cor, a de cor labrega, a que lo se ven, xuto con CRAEGA, visto de... O Consello Regulador da Agricultura Ecolóxica de Galicia fundouse no ano 1997. Daquela contaban con 13 hectáreas certificadas e menos de 10 operadores. Os datos mudaron co paso do tempo. Segundo a última memoria da entidade, a de 2023, están inscritos máis de 1.500 operadores. Unha superficie certificada de case 47.000 hectáreas espalladas en 279 municipios e un volume de facturación que supera os 113 millóns de euros. Os produtos de orixe animal son os máis representativos e supoñen o 52% do total das vendas. O leite en primeiro lugar, seguido das carnes, das conservas de peixe e dos ovos, aínda que nos últimos anos ten un importante crecemento a produción vexetal. A porcentaxe de persoas que consomen alimentos ecolóxicos incrementouse. Pasou de preto do 24% en 2013 ata case o 62% en 2023. Para manter esta boa evolución, o CRAEGA desenvolve campañas de promoción. Unha delas é esta, Ecoralia, a lambona ecolóxica. A través do ritmo da música de Paco Cerdeira, Pacolas, achega a rapazada este tipo de produción de alimentos máis respetuosa co medio, sen a intervención de elementos ou procesos químicos e cun selo de garantía propio. Temos unha campaña de promoción para os nenos e nenas de Galicia porque consideramos desde o Consello que é moi importante sementar esta cultura de alimentación ecológica nos rapaces novos. Entón, chegamos a un acordo con Pacolas, el desenrolou un espectáculo narrando as virtudes e os beneficios deste tipo de alimentación. El desarrollou un conto con unha protagonista que se chama Coralia, que é unha meiga que non necesita dos seus poderes para poder levar a cabo producións de alimentos, tanto animal como vegetal. Entón, eses son os valores que se intentan trasladar aos máis cativos. A alimentación saudable, limpia, o sea, que non teña químicos, que sea saudable, e un pouquiño tamén buscando a tradición da nosa terra. A idea desta iniciativa xurdiu na feira Biocultura Coruña, na que sempre participou o CRAEGA e onde tamén estaba Pacolas. Bueno, presentouse Ramón, que é traballador do CRAEGA, e fixo unha proposta. Oye, non che interesaría facer un proxecto que fale sobre a agricultura ecolóxica? E dixenlle, bueno, pois déixame mirar, teñome que documentar e tal, como en todo o traballo, non? E mandeille un día unha peza grabada. E dixo, gustoulle. E entonces, nada, xurdiu de aí a colaboración e empezamos a planificar todo o proxectiño de Ecoralia, a meiga ecolóxica. Todo comezou con esta canción, Manxar, que Paco rematou a finais de 2023 e que forma parte do proxecto. A raíz disto, falaron de crear a publicación referente aos produtos ecolóxicos e a certificación, que viu a luz a final de 2024. O obxectivo é inculcar na cativada uns coñecementos básicos sobre os alimentos co selo do CRAEGA. Algúns rapaces xa saben algo sobre a produción ecolóxica, pero outros, sobre todo os máis pequenos, aínda non o teñen moi claro. Sabes o que son os produtos ecolóxicos de alimentación? Sí. A ver, pois contanos, que o que che soa destes produtos? Pois que é cando collemos produtos en plásticos para que se contamine menos. Los alimentos, eso no lo estudiamos. Ni yo.
son os que intentamos usar para non contaminar. Para nuestro cuerpo non necesita tanta comida así procesada. Temos que saber controlarnos porque hai que saber a comida que comemos. Sí, verduras, frutas, mazás, peiras, esas cousas. É importante que se coman produtos saudables, por qué? Para crecer e estar sanos. Os rapaces que asistiron a este espectáculo no Colexio Público Eduardo Celavila, en Triacastela, chegaban con esta visión sobre a agricultura ecolóxica. Acudiron desde varios centros da provincia de Lugo para coñecer as historias de Coralia, a protagonista do libro infantil destinado a un público de ata 12 anos. E Coralia, pois eso, é unha meiga que vive nunha devesa cheiña de biodiversidade con moitas árbores, acibros, teixos, bidueiras, abeleiras, cerdeiras, castiñeiros, loureiros, é dicir, moita variedade, e moitos bichos moi interesantes, bacalouras, vagalumes, formigas, abellas, etc. non? E é unha meiga que sabe moitos conxuros. Sábeos case todos, ensinoullos a súa avoa, pero a pesar de sabelos case todos, ela prefire usar a cabeza para resolver os problemas, non? Entón, sempre busca solucións máis ecolóxicas posibles para todos os problemas. Todos os animais, cando lle botan pesticida algo, fuxen. Sabedes como van os animais? Van así, mirad, así. Ui, van escapando así. Así, O importante deste proxecto é transmitir unhas mensaxes claras e adaptadas aos códigos que mellor comprenden os rapaces. Hai que traducir ese aspecto teórico de técnico a unha linguaxe onde eles podan comprender que significa o que estamos facendo. Por eso, a utilización de personaxes, pois temos a Coralia, temos a Mistín, que é un lucecú, que, por exemplo, ten unha metáfora moi simpática que lle gusta a moitos nenos, que cando come sano se lle alumea o cu de cor verde, pero cando come alimentos con químicos se alumea de cor vermella. É dicir, se traducen como códigos, o mismo aspecto técnico se traduce en código para público infantil. E por iso, xunto a Coralia e Mistín, hai personaxes algo máis escuros e outros que comparten o pensamento da protagonista. As tías, Rosa e Mónica, que teñen unhas hortas que se ven afectadas por outra horta que está augas arriba, que é a horta de Don Arsenio, que é un amante das mazás. Queren ter as mazás todo o ano. É como que pensa que as vacas dan leite todo o ano. Pois non, hai que preñalas. Pois as mazás son de outubro e setembro. Entón, claro, que fixo para ter mazás todo o ano? Botarlle pesticidas, químicos chungos e cousa mala. Pero claro, todo o que espallamos nun ecosistema, ao final acaba levando o vento, acaba levando auga a outros ecosistemas e acaban afectándose. E entonces, nada, Coralia busca unha solución para ese problema. O proxecto é moi completo. Ademais do conto, inclúe un total de 6 cancións creadas por Pacolas e unha unidade didáctica. Eu sempre teño a sorte de contar ca ilustradora Laura Romero nos meus proxectos, que lle dá luz e cor a todo o que fago. A maiores, dous amigos, Alex e Natalia, que son profesores, que fan unhas unidades didácticas divertidas e espectaculares, sempre super orixinais. Eles confeccionaron as unidades didácticas para que poidan descargar as familias ou os docentes para facer actividades ca rapazada e aprender da agricultura ecolóxica. Os cativos que asistiron á actuación en Triacastela recibiron un exemplar do libro. Encargouse de repartilo Paula, a bibliotecaria da montaña, responsable da Furgoteca de Lugo, que elixiu este espectáculo para celebrar o aniversario da Biblioteca Móvil. Estamos aquí para celebrar o qué? O segundo cumpleaños da Furgoteca. 2 anos, isto é fuerte de decir. E entonces temos un proxecto super chulo de Pacolas que nos vai tocar música
con Ecoralia a Lambona Ecolóxica, que fixadevos trouxeron uns libros para todos, non só un para o cole, para cada un ides levar un libriño destes. Facemos hoxe a festa do segundo aniversario e buscando proxecto atopei este proxecto tan maravilloso de Pacolas e Craega. Non podía ser mellor día, hoxe festexamos un momento moi bonito deste servizo de bibliotecas móviles da Consellería de Cultura da Xunta de Galicia, porque moitos coles da montaña van estar aquí para festexar esta experiencia literaria que ao final nos une con libros, con letras e con música gracias a Pacolas. Así os rapaces descobren de xeito positivo a alimentación ecolóxica para intentar compensar todas as campañas que poñen o foco nos nenos como consumidores de produtos pouco saudables. Fronte a isto, as producións ecolóxicas, segundo lembran no Craega, teñen ao seu favor certas cousas, entre elas os sabores. A alimentación ecolóxica queiras que non teñen sabores máis intensos que os alimentos convencionais. Entón sí que é certo que non teñen a carga de marketing dun alimento convencional, pero como todos temos esa tradición e todos temos casas no rural e temos abuelas, temos abuelos, aí os nenos volven a recuperar un pouquiño o sabor do tomate da abuela, o sabor da leituga, o sabor mismo da carne da casa da aldea. Entón, sí que é unha asociación mental que acaba favorecendo que ese neno pois vaya por ese camiño. E ademais dos sabores, outra cuestión que os nenos teñen bastante interiorizada é o cuidado ambiental, o impacto de intervención humana no medio e no cambio climático e a necesidade dun desenvolvemento sostible e dun consumo responsable, aínda que eles o digan con outras palabras. Por que hai que cuidar o planeta? Porque así non se contamina, sí. E por que máis? E porque se pone enfermo. A xente nova ten máis sensibilidade polo aspecto do cuidado ambiental, é dicir, somos un todo e hai que cuidar o noso entorno porque sin entorno non temos lugar onde vivir. Para que calquera que o desexe poida acceder a esta iniciativa, na páxina web do Craega dan a opción de descargar o libro, a música e a unidade didáctica, incluídas en Ecoralia, a Lambona Ecolóxica. Así facilitan que a mensaxe chegue a xente nova e a que non o é tanto. Chega a mensaxe, sí. Eu penso que sí. As mensaxes sempre quedan aí. Si son positivas e ademais van apoiadas pois, polos docentes ou pola familia, pois non só chega a rapazada, tamén chega a xente adulta, non? Busco etiqueta ecoada e non folla, vexo que está preto, a de verde cor. Con música, contos, debuxos e con moita troula, a rapazada goza deste espectáculo que xa se celebrou nalgúns concellos e que ten un longo percorrido por diante.